Bueno, nos xa habíamos empezado a falar, pero ahora seguimos, retomamos. Que decíamos que estábamos, bueno, pois planificando estas xornadas e vendo efectivamente onde queríamos poñer o foco, non? Estaba claro que as protagonistas iades a ser vos, as representantes municipais, as alcaldesas, pero tamén as concelleiras queríamos que tiveran voz nesta xornada como, bueno, pois responsables directas moitas veces destas políticas de igualdade para a mocidade ven desde unha perspectiva de concellerías de igualdade, como é o caso de algunhas desta mesa, tamén ven dende a perspectiva de concellerías de carácter máis social ou de participación ou tamén de educación, como o caso de Carmen, que está por aí tamén, non? É dicir, que o veíamos, nos parecía axeitado facelo desde diferentes ópticas, con bons proxectos e con boas políticas. E é certo que en Galicia se están facendo cousas interesantísimas. A primeira mesa quedou clara do traballo que se está a facer nos concellos. Ademais, hubo, creo que, intervencións variadas, no sentido de que algunhas fuchedes directamente ás intervencións, ás políticas públicas directas que estades facendo, outras como Cristina, coa que falaba agora, además eu sou do seu povo, así que coñezo ben o que fai, pois abordando tamén en xeral unha problemática global que compartemos, eu creo que casi todas as persoas deben, non? E é que efectivamente hai riscos ben evidentes, riscos políticos, que hai que chamales polo seu nome, non? Señores e señoras, onte se aprobou o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, un pacto que se aprobou por unanimidade absoluta a primeira vez que se debatiu e que non foi posible o debate por unanimidade porque hai un partido que se chama Vox que non cree na violencia de xénero, combate a igualdade entre sexos porque di que non existe desigualdade e di que efectivamente a violencia non ten sexo. Isto é unha mentira, que está aprobado, non é que o digamos nós, non é que se diga dentro do feminismo, nin da esquerda, nin de o centro, sino que isto se di desde as persoas que levan anos investigando a políticas de igualdade, decía Celia Amorós, teñen señaloxía, temos historia e, polo tanto, hai que reivindicala. Hai que reivindicar os fitos, tanto legais, como políticos, como académicos. Non? O acoso sexual nos anos 70 se investigaba nas universidades americanas. Non se chega a legislar en España no ano 2022 cunha lei contra unha lei de liberdade sexual casualmente, nin se chega ao movimento Me Too casualmente, se chega porque hai moitos anos, máis de 40, 50 anos, que persoas empezaron a investigar sobre estas cuestións. Por tanto, xa temos esa genealoxía, temos un relato, temos academia, temos investigación. Cando os datos se poñen sobre a mesa, non importa a opinión de Santiago Abascal. Sinto decilo con nomes e apelidos. Hai que decir as cousas polo seu nome. Importa, efectivamente, a trayectoria que os países democráticos levan nesta materia durante moitos anos. Entonces, agora mesmo hai efectivamente hai, bueno, pois como todas as olas feministas, xa sabíamos, que teñen resacas, as olas teñen resacas e as resacas a veces teñen moitos riscos. E o risco témolo aí, non é un elefante rosa na habitación de nadie, é un movimento neofascista que está calando en moitos países europeos, que tivo un caladoiro, vamos, máis que perfecto, acaban de ganar as eleccións no país máis importante do mundo, máis poderoso, con máis cuartos e con máis poder, e, polo tanto, este é un risco para unha xeración que, efectivamente, de determinados, de diferentes puntos de vista, se está alimentando desta ideoloxía, non? Entonces, bueno, creíamos que os tiñamos illados, que o fascismo non existía, que este tipo de pensamento non existía, estábamos equivocadas, sí existe, está non só na Casa Blanca, sino que está xa sentada nas institucións europeas desde hai moitísimos anos. Outro día, recordo, en Washington, e con isto xa remato, non? Me chamou a atención ver un representante do partido de Le Pen levantarse cando Steve Bannon, o asesor de Donald Trump, fixo o saludo nazi. Pensaba alguén que iso non iba a volver a pasar? Que pensaba a ultradereita francesa? Que iso estaba superado porque o dixeran eles? Porque Marine Le Pen foi a votar a favor do aborto recollido na Constitución francesa como un dereito, pensamos que o resto dos partidos que se sitúan nesta órbita política van a facer o mesmo. Hai un debate de fondo que os políticos e as políticas teñen que ter en conta. Xa sei que todas e todos o tedes en conta. As persoas técnicas tamén, que estades nos concellos, as persoas técnicas que estamos noutros ámbitos, no ámbito do activismo, pero tamén nos ámbitos técnicos. Efectivamente, hai un risco. Eu non creo que estemos demonizando a xente moza, claro que non. Estamos simplemente advertindo do que eles están bebendo. E eu sí que neste sentido esta mesa para nós tiña moita importancia porque a pesares desas lecturas a veces en negativo dos datos sobre a violencia de xénero, falaba con María Barral a veces do que se entende por amor, blanqueando comportamentos tremendamente sexistas como control
das redes sociais, como control da vestimenta, do aspecto, das amizades, non? Que é unha forma de violencia psicolóxica, de control clarísima, estudiada desde hai moitos anos e que agora está volvendo a renacer en base, bueno, pois como, pois efectivamente a unha, bueno, pois a novos movementos que veñen a través das redes e, bueno, e tamén a través de outras representacións culturais que non toca hoxe falar delas, non? Polo tanto, esta mesa era importante porque hai que falar tamén do bo, sabendo que no escenario, no que temos diante, os riscos están claros, son evidentes, pero tamén hai moi boas prácticas, hai moi boas experiencias, hai xente que se está deixando a piel para educar mellor para que as xeracións que veñen e que xa están, que non e que cheguen, que xa están, pois o fagan con máis recursos, con máis información, con información real, non con fake news, que sí que existen, efectivamente. E, ademais, queríamos que se fixera unha mesa cunha visión urbana e cunha visión tamén desde outros puntos de vista. Nesta mesa hai mulleres de diferentes idades, mulleres con maior experiencia, outras con menos experiencia, mulleres como Pilar, que é concelleira en Sandiás, que é un concello moi pequeno da provincia de Ourense, da comarca da Limia, con apenas 1000 habitantes e, sin embargo, cunha política de participación cidadá e unha política de intervención da cidadanía na posta en marcha destas políticas moi interesante. Concellos como o Concello de Salceda de Caselas e como o Concello de Ames, agora vos presentarei polo seu nome, xa falan elas, que son dous dos concellos cas tasas de natalidade máis altas de Galicia, con maior mocidade, non? O contrario do que lle pasa a Pilar, ou que lle pode pasar a compañeira de San Sadurniño, a Carme, non? Son concellos máis pequenos, con menos recursos tamén. Esta realidade queríamola ver, e tamén, pois, lóxicamente, a realidade dun concello como Moaña, donde, efectivamente, bueno, pois, o concello da Costa, con máis recursos, tamén con xente moza, a comarca do Morrazo, unha comarca moi potente, que non le digan os de Ourense, que lle digan a Patricia, que anda por aí en Tribes, non? Quer dicir, ao final, a Costa sigue tendo, bueno, pois unha puxanza que os concellos do interior, é certo que hai que teño que reivindicalo tamén como ourensana, pois o teñen máis complicado, non? Entón, nos parecía que son as 5 pois, excelentes representantes para falar das súas experiencias, porque as 5 teñen moito que contar, así que vamos a empezar, se vos parece, por Pilar, enfermeira, concelleira de bueno, pois de participación e de xustiza social, así se chama a concellería. Sandiás é un concello moi pequeno que goberna un partido independiente que saca, eu creo que o 100% dos votos, prácticamente, é unha cousa curiosa. Despois, nas outras eleccións cambia todo, decir, pero é como unha especie de agrupación veciñal, moi diversa, cunhas experiencias de traballo directas ca veciñanza que son interesantes, non? Selene González, estupenda, é unha pura folla rápida, tremendamente rápida, así, xa ten experiencia, que non, pero xa ten experiencia, concelleira de moitas cousas, tamén concelleira de igualdade. Carmen Porto ten, bueno, pois moitos retos en Ames, nese concello tan puxante da comarca de Santiago, tan referente, moi moderno, innovando, non? Con políticas sempre, bueno, pois, que polo menos crean debate, xeneran debate, sempre interesante. Carme Muiño, San Sadurniño, un concello tamén interesante que queríamos que estivera aquí, ademais pola súa propia trayectoria, pola trayectoria política, pola trayectoria de xestión municipal. María Ortega, pois, o mesmo, non? Alcaldesa, unha alcaldesa nova, cando gana as eleccións, e Noelia alcaldesa, estou falando da alcaldesa, que foi así como un non? Foi así cando todas lembramos, non? A chegada de mulleres así moi mozas a concellos importantes e ten un equipo, coñezo a alcaldesa, ten un equipo interesantísimo e as políticas que fan, pasalle como Ames, son políticas que sempre nos fixamos, non? No que din, no que fan e eu a María, pois, agradezo moitísimo que estén aquí a todas e agradecemos moitísimo que estén aquí e xa empezamos, xa non vou presentar máis a ningunha e xa empezan elas a falar, tedes uns 10 minutos e a idea... Bueno, Natividade Parada Pérez, que non dixen, bueno, pois que onte está mala. Onte disculpou hoxe pola mañá disculpou a súa presencia concelleira de Sanxenxo, que estaba confirmada, e hoxe pola mañá, bueno, pois manifestou que tuviera que ir a urxencias e pide disculpa a súa non asistencia. Así que, Pilar, se vos parece ben, temos uns 10 minutos que nos dé tempo logo ao debate final. Pois veña, ánimo.
agradecer a organización da FEGAMP por parte do meu equipo de goberno, os meus compañeros de goberno do Concello, onde dixo Laura que é unha organización, unha agrupación independente, e agradezco a invitación a estas xornadas e concretamente agradezco tamén o que contasen comigo para participar nesta mesa. O Concello de Sandiás, como dixo xa Laura, do que son concelleira responsable de Xustiza Social e Participación Cidadá, nesta xa é a segunda legislatura, reconoce que existen desigualdades que afectan a determinados grupos, polo que intentamos a adaptación de condicións para que todas as persoas poidan participar na sociedade en igualdade de oportunidades. Para que se fagan unha idea, xa dixo Laura tamén, o noso concello ten unha población de 1.109 habitantes, repartidos en 18 aldeas, con unha maioría de poboación maior impresionante, casi o 50% da poboación é maior de 65 anos, o sea que xa vos podedes imaginar. Ahora mesmo temos no Concello 28 dependentes con axuda a domicilio actualmente. Hai, de 17 a 30 anos, hai 100 personas, nada máis. E esas 100 personas, a maioría, están ou estudando ou traballando fora. O sea, o noso Concello, nós temos que dirixir a nosa política de igualdade hacia a poboación que está ahora mismo no Concello. Entonces, dirixímola sobre todo a nenos e nenas do punto de atención infantil e do colegio, que son a futura xuventude e tamén o resto da poboación que está no Concello. Un dos obxectivos da programación xeral do PAI, do que eu formo parte da Comisión de Educación, di relacionarse cos demais en igualdade e adquirir pautas de convivencia e de relación. Aprender a poñerse no lugar do outro e na resolución de conflictos, evitando cualquier tipo de violencia. Isto, tanto a directora como as educadoras levano todos os días, día a día. É dicir, a ver, en cousas tan básicas como a elección de xoguetes, é dicir, aí cada un xoga cos xoguetes que quere, en actividades en igualdad, en contos en igualdad. Por poñervos un exemplo, se vamos a facer pulseras, fanse pulseras para todos, e se vamos a pintar as uñas, pintamos as uñas todos. Vale, por poñer un exemplo. Un dos programas que levamos a cabo dentro do Concello é o Campamento Concilia, cando finaliza o curso escolar, co fin de facilitar a conciliación da vida familiar e a vida laboral, que se nas cidades é difícil, no rural eu penso que é moito máis complicado. Desde o 1 de xullo hasta o 30 de agosto, a el teñen acceso os nenos e nenas do Concello, nenos de 3 a 12 anos, compartindo todo tipo de actividades, tanto de xogos, como música, como baile, contacontos, o sea, todo tipo de actividades e, por suposto, actividades vivindo sempre en igualdade. Quero reseñar o programa que bueno, desde o Concello no que estamos sempre participando, bueno, desde hai 2 anos, este será o terceiro que volveremos facer, é un programa dirixido a mulleres da comarca en situación de vulnerabilidade, xunto con outros concellos o facemos, son programas cofinanciados pola Unión Europea para promocionar a igualdade e prevención da violencia de xénero. Hai 2 anos o programa foi Patia, o ano pasado chamouse Rosalía, e este ano volveremos a facer, que aínda non sabemos como se chamará. O importante destes programas é que, ademais de sesións de formación, ofrézanse servicios de asesoramento xurídico, asesoramento laboral e psicolóxico a demanda e de balde. O sea, eso no rural a mí me parece que é importantísimo, non? Porque non todo o mundo ten acceso a un psicólogo, a un abogado, así tan facilmente. Temos un convenio de colaboración co Concello limítrofe de Xinzo de Limia, onde poñemos en marcha proxectos de formación e inserción laboral. Son unhos obradoiros de emprego dirixidos a mozos e mozas que lles permite aprender un oficio que, sin duda, facilitará a súa inserción laboral. Ahora mesmo está en funcionamento 2 obradoiros, un obradoiro de carpintería e un obradoiro de xardinería, que permiten que 20 alumnos de ambos concellos ao longo de 9 meses comparten labores de forma igualitaria, fomentando así oportunidades para persoas que están en situación de desemprego. Despois podo vos contar que ao longo do ano nos mantemos unha serie de actividades
que permiten a participación e a igualdade da poboación que nós temos ali. Clases de gimnasia de mantenimento para xóvenes e adultos. É curioso porque neste caso a maioría dos que participan son mulleres, casi non hai ningún home. Clases de pintura, que ao final do curso, ao final do ano, permítennos facer unha exposición con todos os traballos que se fixeron para disfrutes de toda a veciñanza e para toda a xente que o queira visitar, por suposto. Obradoiros de estimulación cognitiva, que isto vai máis dirixido a persoas maiores en colaboración con a FAOR, ca Asociación de Alzheimer de Ourense, e que son de carácter práctico para homes e mulleres co fin de traballar a memoria e a atención, que a esas edades e dado a poboación que nós temos no noso concello nos parece moi importante. Talleres de costura, nas que poden tamén ir cualquier muller ou home, con exposición tamén das pezas confeccionadas ao longo do curso, e puntualmente facemos actividades que permitan fomentar a igualdade. Por exemplo, fixemos un mural nunha parede nunha casa do concello. Era un mural onde aparecía un mozo e unha moza deitados mirando de noite o ceo, as estrellas, e impresos compañeiro, compañeira, de tal maneira que cada vez que ti pasas por ali seas consciente de que somos iguales. Ti eres compañeiro, ti eres compañeira, somos iguales, non? Con motivo da celebración do último 25 de novembro, proxectouse a película de 20.000 especies de abejas, que se puxo para todas aquelas persoas maiores de 7 anos que quixeron vela, e os nenos do colexio entregóuselle unha sudadeira de color morado, onde iban impresas tamén as palabras de compañeiro, compañeira, vale? Para que eles tuveran todos a mesma sudadeira. Para celebrar este próximo 8 de marzo, entre outras actividades, teremos un encontro que chamamos faladoiro, e é que as mulleres podemos ir ali, mulleres de todas as edades, a xuntarnos, a falar ao lado dun café e falar das nosas experiencias, dos nosos recordos, das nosas inquedanzas, dos nosos desexos e compartindo en igualdade esas cousas que nós temos aí, que moitas veces non se falan, non? E sobre todo no rural, porque a xente está moi esplayada e non se relaciona, non se ve a veces, non? Bueno, podíamos contar moitas máis, pero dado que se trata unha mesa con foco na xuventude, e dado que no meu concello non hai xuventude, eu quero aproveitar para reivindicar dende esta mesa políticas que apoyen o rural, sobre todo porque esos mozos e esas mozas que van a estudiar e que van a traballar, moitas veces quixeran volver outra vez ás súas aldeas, pero non teñen oportunidades. É dicir, a eles encantaría ao mellor volver a casa cos pais, e estar ali, e vivir, facerse un futuro ali, labrarse un futuro ali, pero non teñen posibilidades. Entón, eu desde aquí reivindico que se apoie máis o rural para que eses mozos e esas mozas se acerquen ao rural, volten outra vez ao rural e podan cumprir os seus sonos. Vale, moitas gracias, eso é o que quería dicir. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, quería agradecer que contasedes co Concello de Ames hoxe aquí. A verdade é que é un prazer e un orgullo para nós. Gustaríame comezar dicindo que hoxe veño en calidade de concelleira de Educación e de Mocidade, pero, sen embargo, penso que quen debería estar aquí sentada é a miña compañeira Uxía García, concelleira de Igualdade, que ao fin e ao cabo é a persoa que leva a cabo a continuación os programas que vou a citar. Tamén me gustaría comezar dicindo que, aínda que soe atópico, o galla a igualdade existise, de verdade, porque penso que se nos atopamos aquí é porque a realidade é outra. Vou a comezar poñendo un pouco en contexto a Ames. Ames é un concello con 34.000 habitantes, con 2 institutos masificados, con 600 alumnos,
con 70 nacionalidades diferentes e onde temos a mocidade moi presente en todos os programas que facemos, non? Un exemplo disto é as xornadas que facemos que se chaman Achégate á Igualdade, onde contamos cos rapaces do instituto, asisten a estas xornadas. Temos preto de 200 participantes, veñen ponentes de todo o ámbito autonómico e estatal. Fanse esas xornadas gracias, como digo, á Concelleira de Igualdade e aos técnicos municipais. Nestas xornadas convidamos a esta xente xoven. As últimas puxeron o foco na prevención da violencia de xénero en todos os ámbitos da sociedade, desde a educación, a concienciación da mocidade. Tamén tivemos outras nas que se afondou na necesidade da implicación de ambos xéneros para a consecución da igualdade real, tamén centradas na violencia sexual. Un pouco o traballo que vimos facendo ca mocidade nos institutos tamén consiste nunha serie de charlas de educación afectivo-sexual. Comezan un cuarto de primaria e esténdese hasta eso, vendo así un pouco a evolución dos nenos, non? Traballase moito o tema de dereitos, igualdade, atención á diversidade. É, como digo, un proceso longitudinal onde se ve, que o pensamento dun neno en cuarto de primaria non é o mismo que o que ten ese rapaz cando chega a bacharelato. Tamén traballamos a igualdade con estes xóvenes, vendo un pouco a súa forma de pensamento, como vai cambiando. Un exemplo disto é que vemos reflexado sobre todo nos homes varóns, que nos din que xa veñen as das camisetas moradas aquí a darnos charlas e xa están vinculando a figura do home varón a dun agresor, non? Penso que isto é sinal tamén de que estamos facendo algo mal como sociedade. Tamén penso que esas reaccións xorden de que, como dicía antes, Suxía, as xeracións van cambiando. Eu, sin ir máis lonxe, con 12 anos, seguía xogando con muñecos e agora nenos con 12 anos teñen as redes sociais ao seu alcance, TikTok, vas pola calle velos gravándose bailes e demais. Entón, penso que aí temos que seguir poñendo o foco. Por outra banda, tamén, ademais das xornadas que me imagino que teñen outros concellos vinculadas ao 8M, ao 25N, tamén quixera falar do CIM, dos Centros de Información á Muller. Afortunadamente en AMES contamos con grandes profesionais, como é a asesora xurídica e a psicóloga, e vinculado a isto vimos de facer un conto que é dos bolechas. Estas figuras tan representativas para todos os nenos e nenas. Representamos aquí, como digo, a asesora xurídica e a psicóloga, e o que pretendemos con este tipo de contos é dicirlle á sociedade que estes centros non só van vinculados á violencia de xénero, senón que tamén é unha axuda psicosocial para a muller. Aténdeselle en todo tipo de ámbitos, tanto os problemas que xurdan na súa vida familiar como apoio psicolóxico, en moitas veces que as mulleres necesitamos. E o que pretendemos con este conto é xa desde idades moi pequenas que sexan conscientes de que estes centros existen e que están aí e que nun momento dado os podes necesitar, non? Despois tamén me gustaría comentar que como concelleira de mocidade e mestra tamén,
Facemos políticas en formación para perfis educativos. O primeiro ano fixemos un chamado Lentes Violetas. Este ano titulábase Falarnos Bonito, e a verdade é que tivo bastante asistencia e a acollida foi boa. Temos tamén, como me imagino que noutros concellos, caravanas violetas, bueno, vimos tamén de facer recentemente celebrar o Día da Muller e Nena na Ciencia. Aí contamos con figuras vinculadas ao noso concello que tamén son referentes na sociedade, como é Victoria Otero Espinar, presidenta da Real Sociedade Académica das Matemáticas. Bueno, ver elevar aos institutos e aos centros educativos a estas figuras, penso que é importante, non? Que vexan que se rompen os teitos de cristal, que mulleres poden chegar ben alto. Preguntáballe fai un pouco a Selén que edad tiña. Eu decíalle que tiña 27 anos, ela cerca de 30, Uxía creo que tamén andará por aí. Creo que é importante que figuras como son os alcaldes se fijen en nós, que os habitantes dos nosos concellos se fijen en nós. Penso que temos moito tamén que aprender das mulleres que se sentaron aquí anteriormente, que para nós son referentes. Bueno, tamén como sociedade faltanos moitísimo por avanzar, non ten moito que ver con isto, pero en Ames temos uns monolitos que nos indican que estamos dentro do termo municipal. No seu día foron bastante virais polo mensaxe que lanzaban, en redes tuveron unha moi boa acollida, que decían Ames, saquen Ames, faino con orgullo. Estes monolitos foron vandalizados ata en 5 ocasións. O Concello xa desistimos de arranxalos porque, bueno, penso que antes temos que facer un traballo ca sociedade, que penso que temos moito por diante. Temos que acabar cos discursos que tamén fan que se sintan violentados, como dicía anteriormente, os varóns, pero temos que comezar a traballar de outro xeito. Tamén me gustaría falar un pouco das redes sociais. Penso que como concellos, como alcaldes, concelleiros e demais, é importante vendernos en redes sociais. Moitos temos perfís. Eu tivenmo que pechar fai uns meses, bueno, porque aí desafortunadamente síguense vendo mensaxes que, bueno, como mulleres afectan psicolóxicamente ás familias, e penso que, como digo, hai moito traballo por facer. Nada máis. Moitas gracias. Eu vou comezar poñendo en temporizador, porque creo que, polo que estou observando, non coñezo prácticamente ninguén das que estamos aquí, pero a todas nos gusta moito falar, e creo que nos gusta moito falar porque nos apaixona o que facemos, que iso é unha fortuna, e lonxe do que comentaban antes, non sei cal das alcaldesas o comentaba, que se queira denigrar o traballo da política ou que pareza que somos un pouco máis que unha fata de vagas aquí que solo queremos salir nas fotos e poñer camisetas violetas. Creo que hai que romper con todo iso.
apostar polo local, apostar polas pequenas accións que chegan e afectan directamente a vida das persoas, pero que tamén necesitamos, evidentemente, recursos para poder desenvolvelas. Gústame moito como empezaron as miñas compañeiras facendo un pouco un repaso demográfico aos nosos concellos, porque as nosas intervencións e actuacións deberán adaptarse, claro, a nosa realidade, non? Salceda é un concello con 9.500 habitantes aproximadamente, pero que ten unha característica que é rara, non? Que ten unha poboación xuvenil brutal. Nós non temos os habitantes que ten Ames, pero temos casi 500 nenos e nenas no instituto, casi 500 nenos e nenas nun CEP. Claro, un concello como o noso, co noso número de habitantes e cos recursos económicos que poidamos ter, dar atendido a todas esas necesidades e dalas atendido ben, pois é todo un reto. Eu teño a maravillosa sorte de formar parte dun goberno que leva preto de 20 anos traballando pola igualdade. Falaba a compañeira de Silleda o ano no que tuveron a primeira Concellería de Igualdade. Eu aproveitei para preguntar o mesmo ano que Salceda. Teño a sorte tamén de ter unha alcaldesa que foi concelleira de Igualdade, que fixo ese mapa de puntos negros da nosa rúa, e de iluminar as zonas para dotar de un pouco de seguridade, basándonos na realidade que sufren as nosas mulleres. O meu orgullo como concelleira, acompañada de Laura, foi na elaboración do terceiro plan de igualdade, cando decidimos elaborar unhas mesas de traballo, e tivemos moi claro que, aparte de facer unha mesa de traballo sobre a formación e emprego, unha mesa de traballo cos directores e directoras dos centros educativos, colectivos culturais, colectivos asociativos, o mundo do deporte, tiñamos claro que queríamos facer unha mesa de traballo coa xuventude, que é o que hoxe aquí nos encerra, non? Creo que falar de feminismo nun concello, sin falar do SAF, do Servicio de Psicoloxía, da formación e do emprego, non ten sentido, pero son consciente de que teño 10 minutos e xa levo 3. Polo tanto, se nos centramos na xuventude, temos que escoitala. E para min sí que foi alentador, foi positivo escoitar as rapazas que hoxe en día están no instituto no que eu me eduquei, no que seamos moi novas non nos somos tanto, e no que eu chegaba ali e dicía, mi madriña, este vocabulario co que falan xa me queda un pouco lonxe, cheguei aos 30, teño que ser consciente. É un pouco abrumador, pero realmente vías a unhas rapazas formadas, unhas rapazas que lles custa posicionarse ideolóxicamente, porque non é fácil para elas facelo, é de valentes e tamén hai que entendelas e apoialas, pero unhas rapazas que tiñan moi claras cales eran as necesidades da mocidade no noso concello. Unhas rapazas que identificaban claramente que o mal uso das redes sociais estaba causando un dano e un perxuízo nas mulleres do noso concello brutal, que querían unha formación sexual integral, e que pedían, por favor, que se dese xa dende a primaria, non? Entón, que nós non podemos máis que recoller esas peticións, que trasladar en formas de medidas que pudesen cubrir o obxectivo que é de plantar esa semente nesa xuventude que temos e que lle temos que dar resposta. E aparte que escoitaba tamén a unha das alcaldesas anteriores que falaba, que decía ese exemplo do cinturón, no? Desas charlas de tráfico. Eu creo que tamén é importante. As mulleres adolescentes escoitan, reteñen, son guerreiras, se chegan á súa casa e cando escoitan nunha cena de Nadal estes comentarios de cuñados tan conocidos, elas reivindican e se fan valer, non? Entón creo que por esa vía temos que traballar. Pero eu que veño da educación social, que veño do mundo da protección dos menores, creo que sería pois un pouco hipócrita deixar toda a responsabilidade na nosa xuventude sin intentar traballar coas súas familias, non? A pedagogía ten que chegar a todos os ámbitos, por iso o ano pasado fixemos a nosa primeira escola de familias, non tivemos unha acollida tan grande como nos gustaría, porque é difícil,
pero si tivemos unha acollida de calidade, e a calidade mediuse en que foron 10 sesións e que as familias que viñeron a primeira repetiron e que a gran maioría pois, participou mínimo en 8. Falamos de educación afectivo-sexual, falamos da boa comunicación, falamos de educar dende o positivo, falamos da pornografía, falamos das redes sociais, falamos do mundo do deporte, da importancia que ten, falamos dos trastornos de conducta alimenticia que tanto calan nas nosas adolescentes, non? Entón, nos agradecidas a esas familias que participaron, compramos todos os libros que ali se recomendaron para a Biblioteca Municipal, e bueno, son pequeniños xestos que eu creo que poden ser transformadores. Creemos que a cultura tamén ten que ser un elemento de reflexión. As rapazas e rapaces do instituto así o identificaban, decían, está moi ben que fagades cousas no concello, pero tedes que garantir que todos e todas vayamos, por favor, en horario lectivo, así o fixemos. Todas as actividades de teatro, monólogos, reproduccións de filmes, fixéronse no auditorio municipal, pero en horario escolar para garantir que asistisen. E eu creo que é fundamental o traballo en rede. Falaba antes, non sei quen falaba, creo que era Inés, de que nos intentamos adaptarnos ás novas tecnoloxías, pero a xente moza naceu coas novas tecnoloxías. Sin embargo, non sempre saben darlle un bo uso ou utilizala de maneira segura. Nos estamos desenvolvendo agora unhas formacións, un proxecto que se chama Criti, que é un proxecto pois, sobre a inteligencia artificial, a programación, a robótica, que levamos, non sei, sobre 80 nenos atendidos, pero foi moi curioso porque as primeiras actividades que fixemos non se apuntaban nenas. De 12 nenos, o sea, un grupo de 12 participantes, 2 nenas, non? Claro, xa está aí a vergonza, xa está aí as rapazas que dicen, onde vou eu a programar, onde vou eu ca inteligencia artificial? Ese xa síndrome da impostora a idades de cuarto de primaria que a nosa aposta foi, entón, utilizar as redes sociais e bombardear con mensajes positivos, mensajes de referentes femeninos. Fixemos un proxecto chamado Donas de Sí, con mulleres da súa idade ou da idade de Uxía, que son brillantes, que son arquitectas especializadas en urbanismo, que son telecos, que son oficiais da policía local, que tuveron un recorrido brutal no mundo de homes a unha curta idade e que son referentes. Pero que non son só os referentes que vemos nos libros ou na tele, que son os referentes que cando vamos a comprar o súper, oye mamá, que esa rapaza viu a dar unha charla ao meu instituto e resulta que é unha arquitecta especial en urbanismo que fixo que as rúas, as beirarrúas de non sei que concello fosen máis anchas para que ti, ca careira de rodas, poderas pasar, non? A nós creemos que do pequeno se poden facer cousas realmente grandes. Falaba Carmen de que ela, polo que dixo, é mestra, da importancia tamén de dar formación aos que forman. Nos este ano vamos a apostar como unha parte da programación do 8M en formar a entrenadoras, entrenadores, directivos de clubes deportivos e demais persoas. Salceda ten moita forza o deporte, aparte temos unha característica rara que é que o noso balonmán é de mulleres, non hai homes, sempre foi. E dicimos, canto tempo pasa un adolescente, unha nena, un neno, cun entrenador? Cantas horas a semana? Cantas reflexións, cantos pensamentos, cantas inquietudes lles comparte? Estas persoas están formadas, saben identificar unha problemática familiar, saben identificar un posible problema de violencia de xénero nun domicilio, saben identificar unhas relacións tóxicas ou sanas ou inseguras. Queremos formalos. Foi tamén unha proposta que saliu desa mesa de debate e creemos que é importante. O peso das redes sociais é de que se temos unhas redes sociais municipais, temos unhas redes sociais que financian as nosas veciñas e veciños, eles e elas teñen que ser protagonistas. Vídeos curtos que salen en TikTok, donde eles son os protagonistas do tenis, do balonmán, do fútbol femenino, do Día da Saúde Sexual que se grava no instituto. Son as nosas protagonistas porque son as que dominan as redes, son as que as usan e son as que teñen que aprender a gestionalas, creemos que de maneira útil. O feminismo na educación formal non tendría sentido, non? Apostamos dende o traballo transversal, evidentemente, pero facendo forza
desde hasta agora era tratando a sexualidade, pois o mellor máis centrada na secundaria, e agora xa apostamos pola educación primaria, apostamos non por facer charlas puntuales, creemos que o traballo ten que ser progresivo, que teñen que coñecer a súa educadora ou a profesional que vaya a impartir estas sesións, e que ten que ser prolongado no tempo, que ten que pasar un ano e volver a vela, como foi, como cambiaches, como cambiou o teu corpo, coñeces ou non xa a túa orientación sexual, ou tes unha familia diversa ou non, ou como cambiou a túa situación, non? Apostamos por iso e necesitamos fondos, neste caso, pois o Pacto de Estado é brutal para isto. E logo apostamos, para acabar, polo asociacionismo, e porque a política a veces cambia a sociedade, pero outras veces ten que ser a sociedade a que cambia a política. E nós, no noso concello, somos inmensamente afortunadas, temos máis de 50 asociacións e colectivos, entre eles colectivos feministas que loitan e que nós apoiamos. Non podería ser de outra forma. O ano pasado un grupo de mulleres, de veciñas, despertaban a nosa Salceda o día do 8M con tropecentas pintadas e cartéis super orixinais, con moita sorna, bueno, moi curiosos. Elas fixeron o primeiro rally de mulleres rurais e creativas, que non deixa de ser darlle reconocemento ás nosas veciñas, pois o vestidor do auditorio municipal, que ninguén o ve, pois ali estaban dúas flautistas da nosa banda de música tocando. A entrada da Plaza de Abastos, onde parece que os homes non pisan porque só as mulleres van o mércores comprar o peixe, ali estaban dúas gaiteiras, mulleres empoderadas, emprendedoras no noso concello, cantando e tocando para ser referente. Unha veciña que está estudando Historia da Arte, pintando na entrada dun centro social, non? E nós non podemos máis que apoialas, porque esa é a riqueza do noso concello. 12 minutos, paseime. Gracias. Bueno, vou a procurar ir a toda máquina. Bueno, son María Muiño, son concelleira en San Sadurniño. Fun concelleira por primeira vez no ano 2007, única muller nunha corporación de todo homes, segunda concelleira da historia das corporacións de San Sadurniño. Entón, teño que decir que podo asegurar que efectivamente a política local transforma a realidade. Aquel concello a que eu cheguei pouco ten que ver co que hoxe aquela corporación a que eu cheguei, pois efectivamente, donde tiña que vivir situacións moi difíciles de enfrontar para unha muller nova que decide dar o paso a participar en política, pois creo que teñen que ser visibilizadas e contadas, donde ninguén esperaba moito máis que eu fora unha nena sentada nunha corporación que pouca cousa ia facer eu ali, porque a política se consideraba era cousa de homes. Afortunadamente, o posicionamento feminista e a convicción feminista é un posicionamento político que creo pois que desde os concellos temos que utilizar con orgullo, visibilizar e para nada ocultar o posicionamento político, a identidade política que iso é, porque non facelo é o que nos está levando a que gañen terreo discursos que non se cortan, que non se agachan. E ás veces, co gallo de querer ser políticamente correctas, ocultamos cuestións que non, o que non respecta os dereitos os vulnera. E hai que posicionarse claramente e non valen tibiezas. E non valen tibiezas. E é verdade que hai un discurso tremendo por parte da outra dereita, pero eu tampouco me vou a cortar en dicir aquí, nun foro municipal, en que tamén é verdade que hai outra parte que actúa de forma tibia e non se posiciona claramente. E as mulleres que estamos en política sabemos o que custa, as situacións. Eu viña escoitando pois, no coche unha canción de Rosalén, non? Que decía mala madre, mala hija,
mala amante. Pois eu creo que a ese tipo de críticas estamos todas expostas no noso día a día e creo que o temos que contar e que hai que visibilizar o duro que é estar en política, que a día de hoxe, por desgracia, e o decían as compañeiras ao empezar, eses datos ocultan a realidade. Son a foto que non nos gusta ver, pero que todas vivimos no noso día a día. Veño dun concello pequeno. Son malísima nas matemáticas, estaba intentando dividir os habitantes de Ames para decir cantas veces pequeno é San Sadurniño. Veño dun concello de 3.000 habitantes, con un orzamento, non, nin dá, ainda debe de ser 4, me parece. Sí. 100 kilómetros cuadrados de territorio, sí, 197 entidades de poboación e con todos o que eso quere decir. E quería facer un apuntamento que me estou saltando xa o guión porque escoitei moito e me parece moi interesante ter a oportunidade de intercambio, non? Con todas as dificultades que isto ten. E non é o obxecto de hoxe, pero eu sí que quero decir a importancia que ten que abordemos dunha vez por todas con responsabilidade política e dándolle a importancia que ten o financiamento municipal, porque é verdade, somos a porta pola que entran os veciños, lle poñemos cara a todo o mundo e se queixan do que é competencia municipal e do que non, e tratamos de resolver todo, é verdade. Pero tamén é certo que pasamos moitos traballos para asumir e dar os servizos básicos de xeito digno, como se merecen os nosos veciños e veciñas, que asumimos competencias que non son propias, tratando de dar o mellor. Falábamos da importancia do SAF, por exemplo, un servicio de atención a dependentes que son os nosos veciños e veciñas e non nos queremos poñer colorados e coloradas, e entonces poñemos moitísimo diñeiro de fondos propios municipais nun concello que ten 3,5 millóns de orzamento para dar resposta a esas persoas dependentes, pero tamén ás mulleres que coidan. E nun concello tan pequeno que decía Laura que é verdade que non estamos nos datos, é imposible, somos 3.000, se tiveramos 1.000 mozos e mozas, pois a ver, pero sí que é verdade que a través de un esforzo inxente por dotar o noso concello de políticas estruturais, dos coidados, de conciliación, facemos que San Sadurniño sea un lugar bo para vivir e mantemos o tipo no ámbito da infancia e a mocidade que nin tan mal, é verdade. Entón, e todo pois, nesa capacidade transformadora que ten un concello para unha sociedade. En base ás políticas de igualdade e esas boas prácticas que un pouco era a cuestión que nos pedían contar. Nós temos unha técnica de igualdade desde o ano 2008. Daquela, cando creamos este posto estrutural, pois contábamos con unha financiación, volvemos a lo mismo. Esta financiación durante un tempo desapareceu, pero o noso compromiso como goberno municipal foi o de manter este posto, porque nos parece importantísimo que exista persoal a cargo de impulsar e implementar as políticas de igualdade. Aquelas que son programación específica e outras que non o son, pero que son políticas feministas. Imos polo cuarto plan de igualdade, que está a piques de rematar e ser avaliado, e unha parte moi importante deste cuarto plan xa foi os esforzos en transversalidade, é dicir, pero non como concepto, senón como cuestións específicas a aplicar no noso concello pois para facer expansivas as políticas feministas e poder medilas e saber en que punto estamos. Como somos un concello pequeno, efectivamente, si temos programación específica. Para nós é importantísimo traballar en rede se queremos atender de verdade pois a cuestión da dispersión, o enfoque de traballar coa mocidade, pois moitas veces ten ese componente interxeracional isto digo porque a mocidade forza motriz para a igualdade e falamos da mocidade sempre en clave de presente e futuro, pero para nós
este factor interxeracional o que fai é que o vincula á memoria. E eu creo que, bueno, que as que estamos aquí temos todas claro que a memoria, a nosa historia, é fundamental para construir futuro sobre unhas bases sólidas. E as mulleres de San Sadurniño de toda a idade teñen as mesmas experiencias que tivemos nós, vividas noutra época e de outra maneira, pero salen da teoría. É dicir, todas as políticas feministas falan das barreiras e experiencias que se atoparon as nosas aboas, as nosas nais, as nosas irmáns na súa vida, e a idea é un pouco recoller ese saber. Sí que é verdade, e aí sí que non vou a profundizar porque son cuestións que van a ser repetidas, que a cuestión das referentes próximas é fundamental, tanto pois en profesións que están máis masculinizadas, mulleres que destacan no ámbito da ciencia, mulleres pois que están implicadas no ámbito dos cuidados. E nós aí sempre procuramos dar visibilidade a través de diferentes accións a esas mulleres que son as nosas, coas que nos atopamos pola rúa e que teñen historias potentísimas de vida e moitas leccións que dar e moitas barreiras e situacións que fan que non seña un relato a necesidade de avanzar en feminismo, sino que é a historia da muller que eu teño en fronte e miro os seus ollos. Entón, vamos a centrarnos en, perdón, que me apasiono co tema, a centrarnos un pouco naquelas cuestións que a mí me parecía pois que era interesante compartir. Bueno, xa dixen que contar con técnica de igualdade para nós é importante, non temos CIN e non nos lo podemos permitir, acudimos a CINs de concellos próximos. Eu sí que tamén diría que é unha realidade a que lle habería que dar unha volta en materia de recursos de financiación e como distribuir isto no territorio, porque os concellos que somos pequenos e temos moi pouco diñeiro, acabamos penalizados e acabamos instalados na desigualdade simplemente polo feito de ser rurais e ser pequenos. E é unha cuestión pois que as financiacións e as competencias teñen que correxir para facernos iguais. No centro educativo, efectivamente, o público cautivo, as que somos do social, sabemos efectivamente como funciona esta cuestión, somos dispersas, a rapazada pasa moitas horas no centro educativo e contamos desde 2008 con unha programación estrutural estable de educación e formación en igualdade e en feminismo, tanto para a primaria como para a secundaria. Temos recursos de conciliación, tamén desde 2008, de xeito estrutural, e eu quería destacar tempos para compartir, que é un espazo de encontro que se fai de xeito mensual, é un encontro que é verdade que é dinamizado de igualdade, pero é un encontro informal, que do que se trata é que as mulleres compartan saberes con outras mulleres. Ten un enfoque interxeracional e a partir de aí, pois a verdade é que conseguimos dinamizar tamén que xurdan moitas outras actividades. Neste momento estamos pois tamén con unha actividade que é Falando sen cancelas, que son podcast arredor de temáticas de igualdade na que traemos convidadas, rapazadas, xente maior arredor de temáticas que un pouco pois é introducir un formato máis actual e que teña mellor chegada á xente moza. Temos a experiencia do lavadoiro, que foi un programa que inicialmente nace da man da Deputación da Coruña, que logo foi alimentado con fondos municipais, que era a idea de nutrir un espacio informal de mulleres que abordaran cuestións de xénero, desde acompañamento a mulleres, como sensibilización, como calquera outra actividade. A día de hoxe, desde o lavadoiro, está constituído como unha asociación de mulleres que se encarga tamén un pouco da formación a comisións de festas para unha promoción pois de festas e accións de ocio que señan respetuosas pois con un concepto feminista e que garantan pois o desenvolvemento dun ocio seguro. Fan intervencións tamén no centro educativo e un montón de rede co resto das nosas asociacións. En materia de transversalidade,
Eu quixera destacar que fomos introducindo pois xa nos nosos convenios con entidades deportivas, entidades asociativas, xa criterios e obrigas en materia de igualdade e de feminismo. Ademais de que estas entidades pois desenvolvan actividades propias, teñen o compromiso de sumarse a todas aquelas que lles propoñemos dende o Concello e dende a área de igualdade. E bueno, que creo que un pouco me pasei do tempo, sobre todo incidindo naquelas cuestións que me parecen moi importantes a considerar, sobre todo pois para aquelas que somos pequenas e porque a desigualdade creo que, ademais de vivila no noso día a día, pois que non debe de ser unha cuestión territorial polo feito de nacer nun determinado lugar. Moitas grazas. Vou a pasar dos formalismos, se vos parece, porque teño estes 10 minutos. Entón, eu vos vou a contar o que facemos en Moaña, vale? Primeiro vos vou a decir como é Moaña, que é Moaña. Moaña é un municipio litoral das Rías Baixas que queda enfrente da cidade de Vigo e que ten casi 19.500 habitantes. Contamos con unha escola na Galiña Azul, dúas escolas infantís, 7 centros de educación infantil e primaria e 2 centros de educación secundaria, todos públicos. Non temos ensino nin concertado nin privado. Contamos cun orzamento de 12,5 millóns de euros, do cual casi o 60%, ou se non o 60%, se vai en custe de persoal. Vale? Así xa nos situamos. E o resto é para investimentos e programación de actividades. A pesar de que somos un concello do litoral das Rías Baixas, somos un concello rural. Temos tamén varias parroquias, lugares, temos un casco urbán, eso sí, pero despois temos tamén esa outra realidade. E tamén a nosa mocidade estudia no concello, pero cando remata bacharelato, marcha do concello a estudiar fora e non retorna todo o que nos gustaría que retornara. E o que retorna principalmente, fundamentalmente, a traballar en Vigo, non en Moaña. Entón, xa moita desta mocidade xa tampouco se queda no concello. Aqueles que van gañándose as faves fora, pois xa se quedan fora. E os que aínda dependen da súa familia, con todos os problemas de vivenda que todas coñecemos, pois siguen no noso concello. Por iso tamén a participación da mocidade ou dos adultos máis novos e máis novas, pois tamén vese limitada. Como non só que pensamos no concello, levamos este equipo de goberno, esta alcaldesa, como dicía Laura, leva no concello dende o 2015, eu tamén levo dende ese ano. O que si, falando de políticas de igualdade, de políticas de muller, pensamos que tanto cando falamos de muller como cando falamos do idioma ou como cando falamos do medio ambiente ou da igualdade, da discapacidade e tal, ten que ser transversal en todas as políticas que se fan no concello, porque a transversalidade non é unha medida, é unha forma de vivir políticamente, individualmente tamén, non? Entón, xa partimos de eso, de que hai que traballar a igualdade, agora xa, na igualdade de xénero, me centro, de forma transversal, en todas as áreas. Urbanismo, normalización lingüística, ensino e persoal, en todas. Claro, nós temos, que non pasa en todos os concellos, a sorte de ter un centro de información á muller. Un centro de información á muller que é anterior a que se fixeran os centros de información á muller, vale? Porque nós contamos con asesoría xurídica,
e atención a mulleres desde 1997. Tamén hai que dicir, o que dicía María, que a opción política nos concellos ten moito que ver cas políticas que se implementan nos concellos. É así, esa realidade. Vale? Nos sabedes que o Morrazo é aí como refuxio de Asterix e Obelix, non? Estivo gobernada por partidos nacionalistas de esquerdas, que é o que temos en Galicia dende hai moito tempo, tivemos aí algunha recaída por infidelidades, pero claro, é así, hai que contalo, non? Hai que contalo, hai que visibilizar todo. E falando de visibilizar, non hai mellor forma de visibilizarnos, e iso digo en todos os foros, que falar en colectivo, porque o colectivo é feminino. Cando falamos en colectivo, falamos de as persoas femininas, falamos das entidades femininas, non falamos de homes e mulleres, os, as, todos, todas, algúns, algunhas. Vale, entón eu reivindico tamén a utilización que internamente nos fagamos en linguaxe inclusiva, porque é a única forma que temos de visibilizarnos en todos os espazos, non só nos políticos, senón nos privados tamén. Bueno, vos estaba falando eso da transversalidade e outra decisión que tomamos nos primeiros anos do noso mandato foi poñer o nome de muller á área de muller. Vale? Eu, que levo desde o principio, era benestar e muller. Despois había unha concellería de igualdade, que non era de muller. A levaba, bueno, os primeiros anos sí, minto, tamén a levaba eu, pero facíamos esa diferencia. E a partir do segundo mandato xa a levou outro compañeiro, compañeiro porque era un home. E agora sigue desligada. Decía que temos a sorte de ter un CIN que desde o 97 e despois se formalizou no 2004 como tal, que fai de órgano de control e asesoramento a todos os departamentos do Concello, ademais de a todo o tecido social, por suposto, nesa implementación da visión transversal da igualdade. Entón, asesora a todos os departamentos, a urbanismo, a deportes, a cultura, etcétera, etcétera. Isto convencía que iso facemos case que todas, o que pasa que eu o conto, non? Porque a veces tamén hai que sentarse e reflexionar do que facemos, e a veces facemos máis do que pensamos que facemos. Eu, cando fago este exercicio, doume conta. Ben, como estamos falando de mocidade, creo que hai unha cousa que nos temos moi clara en todas as políticas, e tamén nas de muller, e nas de igualdade. Aquelas políticas máis efectivas son as que se dirixen ás nosas crianzas e á nosa adolescencia, porque son as persoas que, pasando os anos, van a ser as que estean aquí sentadas, as que xestionen, as que monten empresas, as que dean clase, as que eduquen, as que coidan, etcétera, etcétera. Entón, é fundamental, é moi importante facer políticas con os outros estratos da poboación, obviamente, pero ten que ter un impacto importante nese segmento poboacional. E a rapazada, como xa creo que eso estamos todas de acordo, hai que darlle referentes, en todos os sentidos, na igualdade de xénero tamén, pero en todos os sentidos. Claro, nós en Moaño temos moi fácil, facilísimo, porque temos unha alcaldesa. Ademais, temos unha alcaldesa feminista. Temos unha alcaldesa que actúa porque é como vive. Tal como vive, actúa no Concello. Pero non só a alcaldesa, senón tamén o equipo de goberno, que é importante ter esa conexión, non? Para poder defender de un xeito coherente o que se defende, porque de nada vale eso de el personaje y la persona, non? Esas cousas que se escoitan ás veces. Ben, entón, claro, tendo unha alcaldesa, é moi fácil que as nenas da vila digan, pois eu tamén podo ser alcaldesa. E non só iso, que aproveitamos esta oportunidade, esta ocasión, para facer visitas cos centros educativos ao Concello,
para que o alumnado, todos estes que vos dicen, 3.000 alumnos e alumnas, coñezan que na política hai mulleres, porque coñecen a alcaldesa, que son recibidas, o alumnado recibido no seu despacho, falan con ela, lle fan propostas, etc. Senón que tamén hai concelleiros e concelleiras, que tamén hai persoal técnico, homes e mulleres, en os diferentes departamentos, na policía, en urbanismo, en todas as áreas, e que todas as persoas son válidas para calquera profesión, que só depende do esforzo que fagan para chegar a donde queren chegar, non? É así, pero que todas podemos chegar a donde queiramos. E tamén quería dicir outra cousa que me parece importante antes de soltarvos aquí unha serie de actividades, que é que donde Pilar de Sandiá ve unha dificultade, eu veo unha oportunidade. O Gallá só tivéramos 100 mozos e mozas. Pero tes nenos no cole. Bueno, e tes moita xente maior que non está traballando, que ten moitísimo tempo libre. Sabes, que quero dicir que eso moitas veces non é cuestión de recursos económicos. A veces hai que creatividade tamén, coñecer moi ben o territorio e botar man do que teñas. Sí, eso non quere dicir que os recursos económicos non sexan importantes, Entendédeme. Compañeiras, en igualdade e en loita contra a violencia de xénero, os concellos temos competencia, porque se modificou a Lei de Bases das Corporacións Locais, no 2008 ou 18, non sei, 18, e esa competencia adquirímola como propia. Entón, estou moi de acordo co que decía María, non vou a entrar nese debate de financiamento, que creo que aquí na FEGAM xa o fan con moita frecuencia, pero é certo, mellor tiñamos que pensar os concellos en plantarnos así todos de golpe para que quen teña que asumir, asuma o que ten que asumir e nos podemos poder dedicar os máis ou menores recursos ao que nos temos que dedicar. Eso eu o lanzo, vicepresidenta da FEGAM, María, e o lanzo aquí, que o mellor teríamos que poñernos de acordo e decir 3 meses vos damos e despois aí quedades, a ver que fan, non? Eu penso mesmo con Trump, se Europa se plantara, ao mellor non facía o que fai, pero es que eu son un pouco radical. Non son feminista radical, pero si son individualmente, a veces un pouco radical. Ben, e os recursos económicos, que son importantes, nós tamén quero dicirvos, temos un orzamento de 50.000 euros na área de muller, pero tamén contamos co orzamento das outras áreas, porque como todo é transversal, non? Pois facemos cousas con todo. E como isto é transversal, e me parece moi importante dicilo, igual que hoxe estou eu aquí, en calidade de concelleira de muller, sei que calquera das miñas compañeiras ou compañeiros hoxe poderían estar aquí falando das políticas de igualdade de xénero do noso concello. Porque todo facemos conxuntamente, hasta as que teñen que ver só con muller. As debatimos no equipo de goberno, as falamos no equipo de goberno, entón, e todas as coñecemos, e apoyamos, claro. Entón, calquera podería estar aquí. Ben, sobre a mocidade tamén, que tamén comentaban as compañeras, é fundamental a participación, pero da mocidade e das persoas adultas, non? Na xestión municipal é fundamental a participación veciñal, fundamental. E cando falamos de políticas dirixidas á mocidade e á rapazada, é fundamental que a mocidade e a rapazada participen, que sexan elas e eles os que digan o que queren facer, porque senón non o van a facer. Se tedes fillos e fillas non tedes máis que pensar na vosa realidade nas casas, non? Entón, cando a xente nova é protagonista do que se fai, participa. E, ademais, nos quedamos alucinadas, porque hai moito talento na mocidade. En Moaña hai participación infantil
Bueno, somos Cidade Amiga da Infancia, entón facemos moitas actividades de participación, facemos un pleno infantil, que está moi ben, porque eso permite que se traballen eses temas nos centros educativos a xente nova e as persoas que están formando a esa xente tamén participan. Entón, se xeneran debates entre interxeneracionais tamén, porque eso lévase a casa tamén, as aboas, os pais, as tías, etc. Fixemos, xa temos dous, empezamos co Plan Municipal da Infancia e a Adolescencia, participada por a infancia e a adolescencia, como non podía ser outra forma, por técnicas, persoal técnico municipal e por persoal docente. Vale? E o fixo a rapazada, e a rapazada é a que pediu, a que estableceu as cousas importantes e as actividades a realizar. E este ano chegamos xa ao punto máximo que, bueno, surdiu un grupo de participación que se chama Mariscadoras de Ideas, bueno, falamos de Moaña, non podía ser de outro xeito, non, o nome, donde forman parte nenos e nenas, bueno, rapaces e rapazas, de ESO e bacharelato, fundamentalmente, aínda que tamén de primaria tamén puntualmente aparece, non? Pero, bueno, xa teñen que pedir permisos e esas cosas. Que vai a xestionar parte da partida orzamentaria de mocidade. O sea, o concelleiro e a alcaldesa que se reúne con este grupo da partida que haxa, dos orzamentos que estamos elaborando aún agora, pois imaginadevos, se temos 30.000 euros, pois 10.000 euros son vosos. Que queredes facer? Pero organizar todo, todo. Dende pedir os orzamentos, programar as actividades, pedir os orzamentos, justificalos, facer os trámites con todo. Porque tamén é unha forma de que a mocidade saiba no mundo no que vive, que as cousas non abres a leite non é abrir a nevera e tela, non? É unha forma tamén de facelos partícipe da xestión social, non? Da xestión pública. Ben, ahora con respecto a actividades moi rápido, se me perdonas un minuto, vos trouxen uns álbumes da igualdade, falando dos referentes próximos que fixemos. Isto se pode facer según os cartos que teñas, pois con unha calidade mellor ou facendo impresións. Quen quera, trouxen algúns que quen quera colla para levar. Ou impresións no concello. É un álbum onde hai diferentes temáticas de mulleres do concello. Entón, temos cromos de Galegas na Historia, este xenérico, pero despois de comunidade, que é participación social e pública, de cultura, de deporte e de ciencia. E como fixemos? Bueno, porque como dar un álbum así nos parecía algo que non traballaba a igualdade, o que fixemos foi, de acordo co comercio local, facer unha gincana. Entón, participaban certos comercios, poñíamos unhas preguntas nos comercios, dependendo se eras de primario ou da ESO. Traio aquí algunha, por exemplo, crees que en Moaña hai mulleres remeiras? Sí ou non? E para eso, cal das seguintes mulleres é bióloga? Fulana, mengana ou zutana, non? E poñíamos, ademais, mulleres do concello de diferentes áreas. Entón, se acertaban, tiñan un cartón, tal que non? Entón, iban poñendo selos nos comercios. O selo do CIN, por certo, tamén unha forma de dar a coñecer o CIN. Poñían selos e, cando conseguían toda a liña, iban á Casa da Mocidade, que aproveitábamos para que coñeceran a Casa da Mocidade e o que ali se facía, e lles daban o sobreciño de cromos que correspondía á liña que cubrían, non? Era así como un bingo. Tivo moitísimo éxito. Isto tamén o colgamos na página web. E non sei, es que facemos, remato, de verdad, non digo nada máis, nada máis. Facemos moitísimas cousas. Se queredes, eu
me quedo e vos lo conto. E senón que me inviten outra volta. Seguro, eso seguro. Pois moitas gracias. Pois moitísimas gracias a todas. Magnífico, un placer escoitarvos. Temos uns minutos. Como sei que algunha quedou e apurou a intervención. As alcaldesas nos roubaron tempo. Tempo, certo. E o café tamén se alongou. Empezamos máis tarde a inauguración tamén. Entón, temos ahora 2-3 minutos antes de que María de Ben e Patricia fagan as conclusións o peche da xornada para algunha conversa, algún debate, algunha pregunta, reivindicación, algunha rifa, algún piropo. Entón aproveito para decir as actividades. Espera. Que nos matan os resto das compañeiras. Algunha por aí, algún? Non vou a facer. Pois mira que non contábamos. Mira que aquí se falou, Mira que se quedou. Pois nada, moitas gracias e pasamos xa a xornada. Gracias.